Boa tarde. Hola. A ver, boa tarde. Vamos empezar. Vale. Ben. Sí, ahora ido, pero era para poñer orden. Vale, empezamos, sí. Venga. Moi boa tarde a todos e a todas. Vamos a dar comezo ás comisións informativas previas ao pleno no mes de xuño. Como por orden que estaban previsto, empezamos por a comisión informativa da Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. Conforme o orden do día da mesma, no primeiro punto temos o de sempre a aprobación da acta anterior, que se non hai ningunha obxección, dámola por aprobada. E no segundo punto temos o cambio de data da sesión ordinaria do pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de xullo, que foi unha proposta que fixemos xa no grupo de xunta de portavoces, e que é para adiantar o pleno, o de xullo, en lugar de o 31, que é poñelo antes da ponte, para que algún que se, as persoas normales se queren coller un día de vacacións, poden coller algún día e non estemos sujetos por o pleno. Patricia Torres. Boa tarde a todos, gracias presidente. Pois nada, efectivamente, isto xa se comentou a través do canal que temos os voceiros, da proposta de adiantar o pleno para o 23 de xullo. As comisións non fai falta cambiar a data porque está establecido según o pleno de regulación do que son as sesións ordinarias para a semana previa ao pleno, pero quedaría para que se saibades o 15 de xullo, ás 4:30, as comisións, e o pleno para o 23, polos motivos que di un pouco o presidente, para facilitar a xente que queira vacacións, a ver se non o permiten os incendios. Entonces, pois eso, nada máis e gracias. Moitas gracias. Moi ben, turno de intervencións, alguén quere dicir algo? Non. Para cambiar o pleno sí, pero ese 31 de avión que vayan ás festas de Muño. Bueno. Para empezar a buscar. Eso parece ben, exactamente. O que non cambiamos é as festas. Vale, cambiamos o pleno. Bueno, en fin, creo que está, o que podemos todos os anos xa é habitual, así que creo que nada. Votamos, sí, a favor. Vale, moitas gracias. Ben, no terceiro punto do orden do día, temos a reversión do dereito real de uso da finca O Caudillo, Centro de Educación Ambiental e albergue das Corcerizas, a favor do concello de Vilar de Barrio. Plácido Álvarez. Ben, gracias, boa tarde a todos e a todas. Eu creo que está unha tarde calurosa e hai de acabar pronto, e a proposta que facemos está perfectamente detallada na proposta de resolución do señor presidente, os antecedentes de todo isto e o que se propón para esta comisión e acto seguido para o pleno. Entón, non me vou a cansar detallando que se está na resolución, que seguro que todos atraen vida e certeza. Venga, turno de intervención dos grupos. Don Escritor non, Democracia non, Bloque non, tampouco non. Entonces nada. Que non hai problema. Está todo ok. Bueno, pero no obstante tenemos que votar. Bueno, votamos logo a favor desta cuestión. Sí. Vale. Abstención de O e PSOE. Vale. No punto 4 e 5 vamos a darlle debate conxunto porque é un tema similar, que é o desistimento do procedimento de contratación de servicio consistente na asistencia técnica para a execución da actuación do Plan Integrado Ourense Sur nun punto, no punto 4, e no punto 5 mismo para o Plan de Actuación Integrado de Valdeorras polos camiños do SIL. Para os dous puntos ten a palabra doña Marta Torres. Marta Torres. Perdón, fixen unha mezcla boa, Marta, menos mal que non dixen Marta Torres Álvarez. Venga, Marta Novoa. Nada, bueno, isto xa sabedes que trouxemos aquí anteriormente precisamente dar conta deste procedimento de contratación e hoxe traemos o desistimento porque houve un recurso a ese emprego que sacamos dende aquí para as consultoras, para poder contratar as consultoras que se van a encargar de todo o trámite administrativo dos dous pais.
e se sacaron 2 pregos iguais e hubo un recurso a un deles, sobre unha das cláusulas que era sobre o persoal, que non estaba como ben xustificado o tipo de persoal que se pedía que tiña que ter ao frente esa consultora, non? Entón, houve un recurso, foise ao Tagal, e o Tagal estimou que tiñamos que voltalo atrás, o dun prego, pero nos decidimos botar os dous atrás, porque son similares, iguales, entonces botamos os dous pregos atrás e volvemos a sacalos, xustificando mellor a necesidade do persoal que se puxo aí que tiña que ter a consultora, simplemente eso. Entón hai que aprobar o desistimento primeiro para poder volver a sacar a contratación outra vez as consultoras para os dous pais. Bueno, moitas gracias. Turno de intervencións. Non escritos non, democracia non, BNG. Moi boa tarde. Pois, sí, efectivamente, o Tagal botou no abaixo. Bueno, botou no abaixo basicamente por este punto cuarto das cláusulas das prescripcións técnicas, non? Complicadas en moitos casos de cumplir. Bueno, o caso que a xustificación está feita xa, que é aceptada, non? Por o Tagal, por lo tanto, isto en teoría debería estar resolto. Claro, o único é axilizar o máis posible porque o problema vai ser de prazos, claro. Porque estamos a cos tempos que estamos. Moitas gracias. PSOE. Boa tarde a todos e a todas. Vamos a ver, nós vamos a estudiarlo en profundidade. Nos gustaría ver un pouco cal foi a razón evidente de por que isto se veu abaixo e vamos a reservar voto e despois para o pleno lo miraremos. Pois nada, respostaremos as dudas que teñan, pero bueno, está ben claras na información, Venga, vamos. Votar. Por favor. O demais, reservamos o voto. Nos 2 puntos, sí, porque é o mismo. A de feito, pues, 4 e 5 da mesma maneira. Moi ben, moción de urxencias aquí non hai. Logo se pregunta se hai alguno aquí nesta comisión. Non. Ok. Abrimos segunda comisión, a Comisión Informativa de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Conforme a orden do día, temos a aprobación da acta da sesión anterior correspondente a 20 de maio, que tamén o de sempre non hai ninguna alegación, dámola por aprobada.
No punto 2, a fixación de precios públicos no Plan Anual de Publicacións do ano 26. Patricia Torres. Eso, o Novoa. Patricia Novoa. Es menuda fusión. Pois nada, en este caso pois é para aprobar os prezos dos libros editados pola Diputación para establecer o prezo público. No caso da obra Paso a Paso por la Vía de la Plata, el Camino Mozárabe, en la provincia de Ourense, bueno, o precio de maquetación e impresión son 9.400 euros, máis IVA, o número de exemplares son 400, por o que o coste estimado está en 3,50, entón o precio que se establece de venta ao público 25 euros máis o 4% de IVA. Aquí hai unha aclaración de que a edición anterior en galego foi máis cara, pero lóxicamente porque a edición despois aproveitouse, simplemente se fixo traducción. No caso do libro Ismo, o Concello de Celle, estudo para intervención no medio rural, o coste foi de, en total, bueno, o deseño por un lado 13.920, máis o custo da obra 9.893,70, 400 exemplares, o precio estimado son 34,80 euros e bueno, o que fan é a estimación por redondeo de venta ao público 34 euros máis 4% de IVA. Nada máis, gracias. Moi ben. Turno de intervencións. Nada, non escritos, nada de nada. Eso é nada. Vale. Moi ben, pois venga, votamos. Por favor. Abstención de Dio e de PSOE. Puntos 3, 4 e 5, que son a aprobación de programas de precios públicos da Escola Provincial de Artes e Oficios, no 3, no 4 ao Centro de Actividades Xaquín Lourenzo, Escola de Danza, e no 5 a fixación de precios públicos da Escola Provincial de Gaitas. Se parece facemos debate conxunto porque é o mismo, non? Son fixar precios públicos e logo votamos o conxunto ou separadamente, quero dicir, cada un dos temas. Bueno, neste caso, por un lado, está a programación da Escola Provincial de Artes e Oficios do curso académico 2026-2027, que son as seccións formativas de debuxo, pintura, talla e escultura en madeira, modelado, escultura en barro e olería, que se van a desenvolver entre 1 de outubro e 30 de xuño, 5 horas de docencia diaria en cada unha das disciplinas, máis unha hora de preparación das clases. O prazo de inscripción será entre o 1 e o 30 de setembro de 2026 e o prezo que se establece de matrícula son 75 euros en concepto de matrícula. Pagarase no momento da inscripción, xa inclúe o IVA. No caso de que máis dun membro da mesma familia pois vai a estas clases, pagaría o primeiro, o total, o 100% da matrícula e o resto dos componentes da familia, 25 euros cada un. Existe bonificación ao 100% no caso de alumnos que acrediten que están desempregados, tamén no caso de fillos de desempregados, sempre que os dos proxenitores estén desempregados, e tamén para persoas con discapacidade recoñecida do 33%. No caso dos de síndrome de Down, pois serán bonificadas ao 100% tamén. Eso por un lado. Despois, no caso da Escola de Danza Xaquín Lourenzo, tamén para 2026-2027, actividades son obradoiro de folclore, baile tradicional, canto tradicional, pandeireta, gaitas para grupos de acompañamento de baile tradicional, o 2, obradoiro de tecido artesanal e teares tradicionais, e o 3, obradoiro de xogos populares. No obradoiro de folclore está baile tradicional, canto tradicional e pandeireta, bueno, a partir dos 5 anos, 200 prazas, as clases van ser do 5 de outubro ao 15 de xuño, 2 horas e media de clases semanais. No caso de grupos de baile tradicional, a partir dos 8 anos, hai 30 plazas, 2 horas semanais, bueno, teñen aí horario de desenvolver. No caso dos obradoiros de tecido artesanal, os alumnos é a partir de 8 anos. Para a elaboración dos tecidos, os alumnos tamén terán que correr co material, as plazas son 20. O obradoiro, por un bando, hai o primer curso do 5 de outubro ao 31 de xaneiro e o segundo curso do 1 de febreiro ao 31 de maio. E aquí son 3 horas semanais. No caso dos xogos populares, un programa gratuito dirixido pois os centros educativos de educación primaria e secundaria da provincia de Ourense. Aquí pois cada centro terá que solicitar para entre os meses de novembro e xuño pois a solicitude destes obradoiros para poder prestalo. No caso dos concellos e asociacións tamén prevé a solicitude pois dos meses de xuño a setembro.
Aquí neste caso, pois, o Centro Cultural de Xaquín Lorenzo xa conta con todos os materiais para facer os xogos. Aquí, o prazo de formalización de matrícula é do 15 de setembro ao 31 de outubro. Tamén, no caso de tecido artesán e tellares tradicionais, requerirá unha prescripción previa. A prescripción e a inscripción é no centro, na sede do Xaquín Lourenzo. En este caso, pois, os centros interesados pois, terán que dirixir no plazo que se estableza despois da publicación do BOP ata un máximo do 15 de outubro, facer a solicitude dirixida á presidencia dentro do rexistro da Diputación, os centros educativos e anterior, varios membros da mesma familia paga o 100% o primeiro e os demais 25 coas bonificacións de desempregados, fillos de desempregados cando son os dos proxenitores. Non, en bloque non. Eso é? Non. Bueno. Está ben explicado ou é barato? Sí. É o mesmo precio. Vale. Bueno, pues entonces votamos o voto tamén pode ser conxunto, quer dicir, non hai diferencia de voto dunhas a outras, non? Votamos, a favor. Abstención do PSOE. Bueno, venga, punto 6. Aprobación do expediente número 6/2026 de modificación das bases de execución do orzamento vixente da Diputación Provincial de Ourense. Marta, non. Bueno, pois boa tarde de novo. Isto é a modificación, hai distintas causas, non? Pois para establecer esta modificación e unhas son, por exemplo, a primeira é a modificación ou a definición do concepto da subvención destinada á Universidade de Vigo, que non estaba pois concretamente especificada, vai aí na finalidade ben especificada. A segunda son modificacións propostas polos concellos de cambios nas subvencións que se lle asignaron, nas distintas subvencións nominativas que asignamos, na modificación de crédito número 4 e, por último, tamén modificacións ou por erros ou de concepto ou de modificación das finalidades de distintas institucións e asociacións. Pois tedelos aí ben detallados. Se tedes cualquier dúbida, pois respostamos. Moi ben, moitas gracias. Non escritos? Non. Non, Xosé Carlos? Non. Democracia non? Non? Non. Non. Vale. Perfecto. Moi ben, vamos logo votar a aprobación do expediente. Vale. Os demais abstención. Sí. Abstención, sí. Ben, moi ben. Vamos no punto 7, que é a moción de urxencia. Hai unha que se foi planteado aos grupos, todos xa saben, que é o expediente de reconocimiento de créditos,
que, bueno, que foi informado, primeiro temos que votar a súa ausencia, non? Como sempre para incluílo. Entón votamos a favor da inclusión da ausencia. Moitas gracias. E agora a exposición do mismo, Marta Novo. Bueno, pois aquí tendes detallado con todo, bueno, todas as facturas que van a recoñecemento extrajudicial de crédito, tendelas detalladas, incluído os informes das distintas áreas, ascende un total de 3,1 millóns de euros, no que é destacable pois a partida de facturas correspondente á área de medio ambiente, que é basicamente unha factura de Sogama e a Corense. O resto pois son, neste caso, por inexistencia de crédito, como ben sabedes, pois non se pode dotar o crédito completo no orzamento, sobre todo porque estamos destinando crédito do orzamento, por exemplo, entre outras cousas, o plan cooperou. Entón non é posible meter no orzamento toda a partida correspondente a estas facturas e por iso moitas delas, cando chegan aquí, pois non teñen dotación orzamentaria e, polo tanto, teñen que ir a recoñecemento extrajudicial. Que tire a pedra o que este libro deste pecado, non? Porque en todos os concellos ocurren, desgraciadamente, porque non somos capaces unhas veces porque as facturas chegan tarde, outras veces porque non hai crédito e, en algúns casos, como tamén ocurre aquí, porque non hai contrato. Hai en algún caso que son facturas, por exemplo, de algunhas das áreas, como pode ser prevención de riscos, que están tramitando pois, distintos contratos que son malos de sacar, como nos pasa a todos, contratos pois de extintores, de seguridade e demais, que non son tan fáciles, ou de fornecemento de algúns materiais, e me consta que nos distintos servizos están tramitando e intentando sacar os distintos pliegos para eses contratos. Entón, tendes todo aí ao voso dispor, se tedes cualquier dúbida, pois tratamos de respostar. Moi ben, moitas gracias. Como? Perdón? Como non chegou? Hombre, está enviado. Claro, ya. Claro, uns por a tarde, que firmei uns por a tarde. Hoxe é miércoles, sí, que isto mandouse que firmei, non eu, perfectamente, que mandaron firmar para mandalo. Ya avisamos os portavoces por WhatsApp, bueno, no teu caso non, pero no caso de o portavoz estaba avisado. Por WhatsApp avisamos a media mañá e mandouse por a tarde. Sí, seguramente. Esta no. Bueno, pues entonces miraremos. Bloque. No sé. Bueno, pasa. Nada, aí a verdade é que fai un informe de intervención e secretaría pois, bueno, explicando un pouco que efectivamente se trata de facturas que en algúns casos pues, sí que entendemos que podían ser previsibles, en outros casos pues, evidentemente sempre hai unha parte de imprevisibilidade en canto ao orzamento. É ben certo que dan un tirón de orellas importante porque o ano pasado se nos advertían con 1 millón de euros e este ano vai a 3 millóns de euros a partida orzamentaria que se trai para cubrir esas facturas que non foron recoñecidas no seu momento. É certo tamén que este ano os informes dos distintos departamentos foron máis áxiles, porque o ano pasado recordo que viñéramos e aínda non estaban os informes en algúns casos, despois de reiteradas peticións executados, e neste caso, pois, efectivamente, os departamentos foron respostando o inquérito realizado neste caso, por intervención. Con todo, bueno, temos que estudalo máis detidamente, porque, xa digo, o ano pasado pois íbamos en 1 millón, este ano vaise a máis de 3 millóns de euros esta partida e insisto en que sí que hai partidas que nos entendemos que perfectamente podrían ser susceptibles de ser tidas en conta, outras evidentemente pois non. Entón, bueno, vamos a ter esa postura inicial que temos para posteriormente posicionarnos no pleno. Muy bien. Gracias. Nada, o noso voto, moitas boas tardes a todos e todas. Nós tamén vamos a reserva de voto para mirar todos. Si é verdade que tamén vimos a cantidade que era moito máis elevada que outro ano anterior. Ben é verdade que algunhas facturas
que decimos, que son normales que non cheguen moitas veces a tempo e que tivemos o que sufrimos moitos concellos. Si é verdade que outras, bueno, non tenemos que miralo ben todos os informes, pero tamén é verdade que os informes todos están detallados. Nada, moitas gracias. Moi ben, sí. Marta. Sí que hai unha diferencia con respecto ao ano pasado, pero quero aclarar que só Aqua Ourense é 1,5 millón, hai 100.000 euros de Sogama, eso ano pasado non estaba, e hai 700.000 euros do correo postal de todas as notificacións que fixemos desde Tesorería para notificar os recibos da basura. Vale, esos son 700.000 euros por o tema da basura de, digamos, traernos a Diputación a notificación, bueno, o cobro dos recibos e por facelo en 4 veces, máis todas as bonificacións dos composteiros. Eses 700.000 euros están totalmente imprevistos. Entón, se quitamos eses 700.000 máis o 1 millón e pico de Aqua Ourense que van, que xa expliquei un motivo, que é por a dotación insuficiente, por ter que facer frente a outros gastos que hai aquí, porque todos queremos ter cuartos para os concellos, pero logo non queremos aceptar outras cousas. Entón, se sacamos eso, ainda estaríamos por debaixo do recoñecemento extrajudicial do ano anterior. Só ese dato, para que o teñades en conta. Perfecto, moi claro. Bueno, pues nada, vamos a votar. Por favor. Os demais, abstención. Vale, gracias. Logo se preguntas aquí, non? Non. Moi ben. Llamamos que a siguiente, que a terceira comisión, Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. Conforme o orden previsto para esta sesión, temos a acta da aprobación da acta da sesión anterior, do 20 de maio. Se non hai obxeccións, queda aprobada. No punto 2, a resolución das alegacións formuladas no expediente de expropiación forzosa tramitado para execución de obras de mellora na rede de saneamento en Rebos de Chao, no término municipal de Pilar de Barreo. Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, nunha expropiación dunha finca concreta, pois os expropietarios, por un lado, bueno, fixeron unha alegación vinculada a que non estaban conformes pois a valoración económica efectuada. Entón, o que se fai é un informe de reconocimiento parcial. Por un lado, non se aumenta o prezo, que queda en 3,90 por metro cuadrado, pero sí se lle expropia a parcela completa, porque o que se expropiaba neste caso para executar o proxecto serían 92,18 metros cuadrados de 113 metros cuadrados, entendendo que, lóxicamente, o que lle quedaba de parcela
era pouco o que se vai a facer a expropiación completa da finca. Entonces, van a cobrar en total 462,74 euros, nos que xa se inclúe ao resto da parcela que non estaba contemplada inicialmente, máis o que lle chaman o engado o premio de afección do 5% previsto pola legislación expropiatoria. Entonces, a estimación é parcial, e bueno, 3,90 en este tipo de suelo está ben. Bueno, nada máis, gracias. Moi ben. Bueno, xa tratamos o tema de máis un día. Pero é o que toca. Non adscritos. Alguma cosa? Nada? Democracia? Non? Sí? Non? Non, home, que... Gracias. Non, vale. O non que... Espero que sí. Bueno, votamos. Favor? Vale, isto foi fácil. Bueno, puntos 3, 4 e 5 que teñen o mesmo obxecto, que non é outra que aprobar prórrogas ao convenio de colaboración entre a Diputación e diversos concellos para o financiamento e execución de obras de construcción de residencias de maiores, debate conxunto, tamén votación se non é o caso conxunta. Patricia Torres. Bueno, neste caso afecta os concellos da Budiña, de Lanza e de Piñor. Habíamos aprobado no pleno de novembro de 2025 que o prazo improrrogable sería ata o 30 de xuño deste mesmo ano no que estamos, pero recibimos por parte do Consorcio de Benestar a solicitude para unha adenda para ampliación de prazo. Neste caso, aos 3 centros residenciais, o prazo sería por parte para a xustificación, quedaría neste caso ata o día 10 de outubro de 2026. Vale. Turno de intervencións, non, gracia non, tal, non, non, vale. Bueno, pues votamos, se os parece. Votamos conjuntamente. Favor? Vale, perfecto. Os democracias tense, non? Bueno, vale, democracias tense. Bueno, pois vamos co punto 6. Vamos co punto 6, que aquí se empezamos nas mocións. En primeiro lugar, moción do Grupo Popular para o impulso de infraestructuras estratégicas de captación de investimentos para o desenvolvemento industrial da provincia de Ourense. Marta Nova. Bueno, non me vou a repetir porque desto xa falamos no pleno pasado, creo que quedou bastante claro que íbamos a traer esta moción a este pleno, de non ser aceptada a emenda, e traémola e agardamos que se xa tida en conta porque é unha moción que sí que propón cousas concretas para mellorar, bueno, pois a situación industrial da nosa provincia, que non compartimos ese diagnóstico tan negativo, non, que fixeron aquí distintos grupos da oposición, e o que sí non nos conformamos, e por eso queremos seguir instando a todas as administracións que teñen a responsabilidade industrial do ámbito industrial da nosa provincia, pois instamos a todas as administracións, tanto a Xunta de Galicia no que lle compete, como o Estado no que tamén lle compete. Así que cualquier modificación ou melloras pode ser falada e tida en conta, pero creemos que é unha proposta sinxela que pon cousas concretas en riba da mesa, que non fai ningún tipo de brindis ao sol. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para os grupos non escritos, non? Democracia, non? Venega. Sí, pois dentro do bloque de nacionalista galego, efectivamente, isto foi algo sobre o que se debatiu xa na anterior pleno, e algunhas das cousas, incluso que veñen aquí reflectidas, pois eran tamén cousas que nós xa daquelas adiantamos e defendimos, e con todo, seguramente presentemos algunha adenda de adición para tentar mellorala e ver se o Partido Popular se acepta. Eu, se me permiten a brincadeira, casi diría que ten moito que ver ca moción que ven do Bloque Nacionalista Galego, porque fala precisamente de como conseguir, non, un tecido productivo, de como facer un aproveitamento dos recursos propios, incluso pensando en non depender tanto de que veñan outras administracións a solucionarnos a papeleta, senón intentando que os recursos que se xeneran nesta provincia, neste caso
na moción do bloque dos recursos hidroeléctricos, especialmente do ámbito eléctricos, especialmente do ámbito hidroeléctrico, pois que teñan xa un reflexo directo sobre as actuacións tanto de servizos básicos comunitarios como, sobre todo, tamén a capacidade de industrialización do territorio que se ve afectado directamente por eses procesos de aproveitamentos hidroeléctricos. Non? Entón, xa digo que está ben que lle pidamos a outras administracións, está moi ben, pero creo que ás veces o que non nos damos conta é que xa temos os activos necesarios e o que pasa é que se nos esfarelan entre as mans e van para outros lugares, pero evidentemente é importante que reclamemos, pero é importante sobre todo que teñamos en conta eso, que temos xa os recursos e que ás veces non se aproveitan aquí do xeito adecuado. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Sí, boa tarde a todos. Sí, nós tampouco nos vamos a repetir no argumentario, despois que non aceptamos que outros días se incluíran estas adendas, digamos, na moción que presentaba o Partido Socialista. En todo caso, debatiremos no pleno, facemos unha reserva de voto para debatir esta moción, ahora sí, no próximo pleno. Perfecto. Entonces, creo que estamos de acordo no que estamos de acordo. A favor? Ademais, reserva de voto. Vale? Ben, punto 7, moción do Grupo Socialista para a adaptación dos servizos de transporte público por estrada á oferta ferroviaria existente na estación da Gudiña, Porta de Galicia. Álvaro Vila. Sí, tenemos esta moción porque en base á última reordenación, digamos, dos horarios do AVE, máis concretamente nas paradas que ten na estación da Gudiña, pois creemos que tamén é necesario relatar o transporte por carretera, digamos, dos usuarios. Entón, bueno, os puntos que traemos de resolución son moi sinceros tamén, que, por unha parte, instar a Dirección Xeral de Mobilidade a que adapte con carácter urgente os horarios do servicio de autobús de titularidade autonómica que conectan a estación da Gudiña, Porta de Galicia, cas comarcas de Valdeorras, Viana e Verín, garantindo esta conexión e chegada previa ao tren das 7:44. A segunda, avanzar da Diputación Orense en colaboración ca Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta, Renfe e os concellos das comarcas afectadas cara a adopción dun protocolo estable de coordinación intermodal na estación Gudiña, Porta de Galicia, que incluya mecanismos de actualización automática en base si se modifica algún tipo de trazado ou de horario no tren de alta velocidade. Bueno, moitas gracias. Non abstento, non, democracia non, BNG. Non. Perdón, PP. José María Lago. Boas tardes a todos. Que calurosa, que calurosa. Isto ben dado pola modificación que se fixo dos horarios de Renfe. Non é un proceso sinxelo nin automático, sino porque ten un traballo administrativo e técnico detrás. Estamos pendentes desde fai tempo do traballo que está facendo os servicios técnicos da Xunta. Esperamos en próximos días ter unha resposta xa desos servicios e nos reservaremos o voto para o pleno, porque vamos a estar atentos a todas as incidencias que vayan a surgir. Desde logo que a adaptación deste modificación, que non inclusión dunha nova parada, sino modificación dunha parada, ten que estar de acordo coas outras líneas e, sobre todo, dar un servicio real á cidadanía das comarcas afectadas, non só co AVE, senón en xeral. Entón, nos reservaremos o voto para próximo hasta o pleno. Moi ben. Álvaro, non vos máis, non? Non. Bueno, pero votamos logo, venga. A favor? Os demais entendo que nos reservamos todos o voto, va? Ben, punto 8. Moción do Grupo Socialista para a execución dos tramos pendentes da ronda leste A52 a 76 e un acceso viario real e efectivo ao polígono industrial de San Cibrao. Álvaro Vila. Sí.
Bueno, esta é unha moción que, bueno, creo que xa pasou o tempo suficiente desde que se había cometido a primeira fase desta circunvalación para que a Xunta de Galicia pues, acometa definitivamente a segunda fase desta circunvalación, que realmente é a fase máis importante que ten desta infraestructura para comunicar os distintos polígonos, tanto o polígono de Pereiro, como a Tecnópole, como o polígono de San Cibrao, como a futura estación de mercadorías, e dalle salida ao vehículos, especialmente os pesados, e non teñan que atravesar todo o polígono por a carretera principal. Entonces, o punto de resolución que traemos é, por unha parte, instar a Xunta de Galicia a que nos exercice as súas competencias e como administración responsable da planificación e execución das infraestructuras viarias recollidas no seu propio plan sectorial, proceder á licitación e execución das situacións pendentes da Ronda Leste A52 a 76. E segunda, instar a Xunta de Galicia, a Diputación de Ourense e o Concello de San Cibrao de Viñas a que no marco dos compromisos públicos adquiridos no Foro Ourense Industrial de outubro de 2025 garantan que a resolución do acceso viario por estrada forme parte integrante do plan de desenvolvemento da estación de mercadorías ferroviarias de San Cibrao, de xeito que ambas situacións avancen de forma coordinada e coherente. Pois, moitas gracias. Vamos allá. Non escritos, tampouco Benegam. Sí, creo que recordar que este tema xa se ten debatido tamén neste foro en distintas ocasións, o acceso dende a 52 ata o propio polígono empresarial. A verdade é que non, bueno, pues quedou así en un quero e non podo, porque chegas a rotonda e despois tens que volver outra vez a un vial que, bueno, con todos os problemas que ten tido no seu momento, e, sin embargo, é certo que había o compromiso de continuar esa circunvalación para dar un acceso máis directo aos distintos viais dun polo de emprendemento moi importante, que xa temos falado aquí, que non deixa de ser prácticamente o polígono empresarial máis extenso de todo o país. Entón, a verdade é que non semella digno de esa importancia que ten ese polo empresarial o acceso do que dispón agora mesmo. Eu podo dicirles que ainda hai vehículos que saen no acceso de Allariz para chegar ata o propio polígono, non se meten no acceso directo que teóricamente iba a ser o gran avance, non? Entonces, entendemos esta moción, en principio vamos a respaldarla, ainda que facemos reserva de voto á espera de si hai algo que aclarar ou que mellorar. Perfecto. Pepe Marta Novo. Bueno, a verdade é que me gustaría primeiro agradecer que falemos se o Partido Socialista lle interese tanto conectar o polígono de San Cibrao, por supostísimo, a min como alcaldesa, pero como eu levo vivido isto desde o principio, pois non teño a mesma opinión que o portavoz do Grupo Socialista. Eu quería facer dúas preguntas. Unha, está condicionado vostede nesta moción que o acceso ou a implantación da estación de mercadorías vaya vinculada á construción do acceso? Esa é unha das miñas dudas máis grandes que teño, porque ao longo da moción parece que se condiciona o apoio do Goberno Socialista á estación de mercadorías que se construya un acceso entre dúas autovías das cales unha non existe, que é responsabilidade do Goberno Central, que é a 76, non sei se é que eu vivo nun mundo paralelo, nun realidade paralela, pero a 76 hai aquí, non sei se existe. Entón, pedimos que se conecte dúas autovías das cales unha non existe, que é responsabilidade absoluta do Goberno Central, e ainda por riba vinculamos unha petición da provincia de Ourense, dos empresarios e de todo o sector socioeconómico da nosa provincia, de que a central de mercadorías se construya nun lugar onde están as mercadorías. Entón, eu o que lle pregunto, señor portavoz do Grupo Socialista, é se vincula o apoio á estación de mercadorías, que estamos traballando nelo. E me parece que vostede con esta moción o vai estropear. Estáse traballando nelo, sí. E aquí van a traballar todas as administracións, e vostede aquí se olvida de unha, que é a do Estado. E entón, se vostede vincula a estación de mercadorías a unha conexión con dúas autovías das cales unha non existe, a verdade é que non está na realidade da provincia nin do sector empresarial, porque, por outro lado, eu a estación de mercadorías onde está hoxe non vexo que está conectada con ninguna autovía. E ese non é o problema. O problema da estación de mercadorías de hoxe é que está na cidade onde non hai mercadorías. E entón ninguén quere ir á cidade, a entrar na cidade, a levar as mercadorías a un tren. Entón, se vostede di que vincula eso, dende logo,
non encontraremos puntos de encontro. Que, insisto, estamos traballando neso. Creo que con esta moción, flaco lle favor lle fai a ese traballo, no que estamos traballando. A Xunta de Galicia a través de Sestur, o propio Concello, facendo un ímpetu moi grande de unión entre todas as administracións, os propios empresarios e a Deputación de Ourense, que por primeira vez se comprometeu aquí a facer un proxecto da estación de mercadorías porque o Estado non o quere facer. E comprometeuse a facer o proxecto. Pero necesitamos unhos terrenos que ahora mismo impiden que ese proxecto saia adiante. E iso é o primeiro, que está na mesa de Adif e da subdelegación do Goberno, e estamos traballando neso. E esta moción, flaco favor, lle fai a eso. E nese foro Ourense Industrial estaban citadas para ter ese foro. Mirei agora aquí, a primeira vez que me puse en contacto co comisionado, o 9 de xullo de 2024, que me contestou que viría unha reunión ao polígono. Ese foro fíxose en octubre do 25. E nese momento tampouco veu o comisionado aquí porque non quería falar do tema. Entón, agora, que logramos un entendemento, que se traiga isto aquí sin falar con ninguén, porque vostede non falou cos empresarios, o sei. Eu sí falo cos empresarios todas as semanas. Casi todas. E a pasada estuve reunida ali con eles. E isto, de verdade, que non está... Eu considero que o repense, e como mínimo que incluya o goberno do Estado, porque isto é de chiste. É totalmente de chiste que se queira vincular unha estación de mercadorías a un acceso con unha autovía. Non ten nada que ver, por favor. Un pouco de seriedade nun tema que é crucial para ter algún investimento na provincia de Ourense, que está enriba da mesa. Por favor, lle suxiro que fale cos seus compañeiros, co seu delegado que sí que está traballando nesto, e, por favor, non é cuestión de traer a calquer cousa e pedir cousas. Oiga, construyase, eu quería que se construíra esa conexión, pero que hai outras prioridades ahora mesmo, posiblemente. Entón, lle pido que falen cos empresarios. O comentaban outro día nun artículo de prensa, que queren os empresarios hoxe? A estación de mercadorías e a conexión ao transporte metropolitano. O dixeron nunha entrevista que viña a semana pasada en prensa. E seguramente, se vostede descolga agora e lle pregunta ao presidente da Asociación de Empresarios que son as prioridades que ten é o transporte metropolitano, porque estamos nun momento crítico con moita afluencia ao polígono de xente, sobre todo, que ven de Ourense, e dúas, a estación de mercadorías. A conexión, claro que se fixo unha conexión que non está rematada, pero que se pediron fondos europeos, de Next Generation, pediunos a Xunta e se denegaron dende o goberno central. Entón, eu me parece que agora que estamos nun momento diferente, con todas as administracións traballando con reunións, sin facer grandes, porque non somos de facer alboroto, estamos traballando. E isto me parece que se sale absolutamente do tiesto. Eu só lle recomendo que fale, que o repense, sobre todo, porque deixar fora o goberno central desta situación, deste proxecto, vostede mesmo está deixando fora, instando a Xunta de Galicia, a Deputación e o Concello de San Cibrao a que vinculen a estación de mercadorías con acceso a unha autovía, a dúas autovías das cales unha non está construída. Bueno, a verdade é que eu lle pido que o repense. E nós estamos dialogando. Entón, a min, eu dialogo co Partido Socialista aquí e en cualquier outro lado, pero que isto é difícil de apoiar. Os demais, alá a vostedes. Se rematou? Bueno, sí. Pode eu, sí? Sí, toca usted. Sí, No, sí, no, pero digo si rematou para poder claro, para poder intervenir eu. De onde saca usted esta noción que vinculamos a estación de mercadorías ca Ronda Leste? É que nos leva aquí media hora. Perdón. No. Ahora estamos No, digo. Estamos en un turno, empezamos ben. Está usted. Vale. Despois empezamos un turno. Perfecto. Digo, en que momento nesta moción se fala de vincular a estación de mercadorías ca Ronda Leste? Nós o que dicimos é que a ronda que se empezou a primeira fase non ten sentido se non se fai a segunda fase, que é a que circunvala o polígono, onde as calles todas poderían salir a esa segunda fase, verdad? Incluso o polígono de Pereiro podría comunicar a saída do seu transporte pesado ca segunda fase, e onde pode vincular. O que si dicimos é que ambas situacións poden ir de mesmo xeito ao mesmo tempo. É dicir, se por un lado se avanza no tema de mercadorías, avancemos tamén no tema, pero non vinculando unha situación ca outra. Nós o que pedimos é a Ronda Leste, non falamos nada da estación de mercadorías. A estación de mercadorías xa sabemos que se vai facer, indudablemente. Entende? Pero nos vinculamos, en absoluto, non vinculamos a construcción da Ronda Leste que a estación de mercadorías. O que nos perdemos son procesos que poden ir paralelamente e non esperar que acabe un para que se faga outro. Poden ir perfectamente da mão.
O pasa que usted, non sei, sacou toda esa conclusión para meterte... Non, en absoluto, en absoluto. Nós o que queremos é que se faga a segunda fase, que é realmente a importante, ya que daría a permeabilidade e a mobilidade ao polígono que non ten actualmente. Porque eu tamén son dos que sufro os atascos diarios no polígono, o sea, eu tamén sufro. E se usted non ve o problema de mobilidade que ten o polígono industrial, oye, pois, vamos, é dicir, os camións que salen do polígono do Pereiro e que teñen que atravesar toda a calle central do polígono para chegar despois a fazer a rotonda, chegar á rotonda principal e subir, é o que dice Bernardo, decía, hai outros que collen outros socios porque non hai. Se houbera a circunvalación que está prevista no plan sectorial, pois eso haría. E aí só pedimos eso. Se usted quere enmascarar esto, pues me parece moi ben, pero só pedimos eso, que se faga a segunda fase da circunvalación leste, ni máis ni menos. Muy bien. Non escritos. Ten unha capacidade de progresión lectora mediana, a breve, nas cosas así. Pero cando se pon de forma coordinada, pero dicir ao mesmo tempo, convidos a que lean o dicionario da lingua galega que será coordinada. Coordinada quere dicir simultánea, sinónimos ou simultánea. Entón, que non hai esa mesma dúbica. Simultánea quere dicir que teñen que ir ao tempo. Os datos A ver, non vos interrompan. Por favor, non interrompan. A ver, non interrompan. Está claro a intervención de cada un. Veña. Señor Valcárcel, rematou. creo que Vale, está claro. entendible que tú. Vale, perfectamente. Democracia. Non? Non queren intervenir? Non. Marta, non. Eu vou a ler un párrafo da súa, porque o mellor non a leu. O problema é que o mellor non leu a súa propia moción. O Goberno Central confirmou no Senado, isto sí que ten tela, que esta infraestructura só podería materializarse a través da iniciativa privada e autonómica. Polo que a responsabilidade de impulsala, isto falamos da estación de mercadorías, recae sobre a Xunta e as administracións locais. Resulta difícil de entender que se planifica e defende públicamente unha terminal ferroviaria de primeiro nivel ao tempo que os tramos da Ronda Leste non teñan data de execución. Unha estación de mercadorías sen un acceso viario adecuado non pode operar en condicións óptimas. Eso é un párrafo do seu. Non vincula, non, eso non é vincular. E despois, segundo dos que instan os acordos que temos que aprobar. Instar a Xunta de Galicia, a Deputación de Ourense e o Concello de San Cibrao das Viñas, o Estado, non, que a estación, o tema ferroviario non é competencia estatal, é competencia da empresa e do Concello. No marco dos compromisos públicos adquiridos no Foro Ourense Industrial de outubro de 2025 garantan que a resolución do acceso viario por estrada forma parte integrante do plan de desenvolvemento da estación de mercadorías ferroviarias de San Cibrao, de xeito que ambas actuacións avancen de forma coordinada e coherente. Eu non sei se non se vincula, non. Pero, a ver, o único que non entendo... Mire, señor Vila, vostede, a verdade é que acostuma a retorcer a realidade, pero moito. Mire, eu circulo todos os días polo meu concello. Polo seu, si ou polo seu non. Circula todos os días o mellor está facendo cábalas para vir ao meu concello. Bueno, o Partido Socialista é así. O Partido Socialista é así, de pasar dun concello a outro. Sí, xa sabemos, sí. Bueno, pois mire, tranquilidade, isto non é Madrid, non estamos tan colapsados como la M30 ni la M40, non me venga usted a inventar aquí lo que non es. De verdad, non yo consinto nin eu, ni ningún dos que vivimos ali, Hai momentos puntuais que se verían moi beneficiados se houvese un transporte efectivo de viaxeiros. E aí me incluo a todas as administracións que somos responsables do transporte público. Porque solo por a Rúa de Salgueiros entran 3.500 coches diarios que veñen de Ourense e que todos van en coche e non van en autobús, porque non o hai urbano. Hai outros autobuses que non están dando, non están funcionando, é a realidade. Por eso pedimos o transporte urbano. Por eso pedimos, e vostede está nesa comisión. Entón, se sacarmos moitos coches, non é o problema os camións, Sí que circulan moitos camións, 120.000 camións ao ano, sí, pero non hai problema, Entón, os empresarios queren esta conexión, nós tamén, pero oiga, tamén pedíamos no seu momento que se ampliara a nacional, e o Goberno do Estado non quixo, que era unha das solucións que pedían os empresarios e a primeira que pedían.
que se ampliara a Nacional 525 e non se fixese ninguna autovía, era o que pedían, é o primeiro que pedían eles, Eu teño 45 anos. Nacín ali no polígono, non me pode vostede contar a película que a sei. Os distintos presidentes que pasaron foron pedindo e o que pedían era a ampliación da Nacional. Ningún goberno estatal o quixo, non quixeron ampliar a Nacional a Tallariz, que era o que pedían os empresarios. Se fixo esta opción, hai que conectala. Sí, nós non desbotamos esta opción, pero vincular a estación de mercadorías, non, que o que pon vostede aquí. Lease o que escribe, se non modifiquen, eméndense vostedes a súa moción. Sí, simplemente para matar. Bueno, me congratulo que esté satisfeita co problema de mobilidade que teñen no polígono, que esté satisfeita sin pedir extra leste, e recordo unha cousa, que coincido totalmente co transporte metropolitano. O transporte metropolitano se iniciou esta comisión, esta mesa, e todo máis, unha solicitud do Partido Socialista nesta Diputación. E repito, a través dunha moción que fixo o Partido Socialista, se iniciou as conversas do transporte metropolitano nesta Diputación. Entende? O sea, que a nós tamén nos preocupa o transporte metropolitano. E saber que impulsamos sempre do primeiro momento. Indudablemente, claro que hai que retirar moitos coches de ali. Agora, eso non é óbice para que reclamemos a circunvalación a segunda fase, que é o que sería permeable realmente para o polígono industrial. As distintas calles que salgan para ali, incluso para o polígono de Pereiro, que pode comunicar directamente, e quitar o tráfico pesado e o tráfico normal que hai por a calle principal do polígono. Os cidanos nos planos, que o perder. Que por onde vai a carretera. Nin a función que tenga a carretera. Só de tipo coordinado, unidos entre sí. Vale. Sí, vamos. Bueno, a ver, dúas cousas. Eu creo que hai 3 puntos, non? Que a circunvalación, que queda claro, a necesidade da misma, lóxicamente, pero tamén creo que temos que ter todos de acordo, e non me parece tampouco de recibo o que poñen aí na súa moción, non? O de que respecto da estación de mercadorías, que sería o segundo punto, a responsabilidade recaiga sobre a iniciativa privada e sobre a Xunta de Galicia ou, nos seu caso, os concellos, sacándose o goberno central de encima. Eso pareceme increíble, é unha dotación absolutamente estratégica, unha dotación na que debía ter un protagonismo absoluto o goberno central, e dende que a Xunta, por ser unha actuación complementaria a unha actuación exclusiva que é a ferroviaria, que lle corresponde ao Estado, e, por tanto, normal é que lle correspondería o protagonismo á administración titular desa competencia. A mí o que me sorprende é que non é solamente que se aparte, é que pide que os outros la fagan. A mí eso non me parece de recibo. Tamén me parece que, bueno, co mesmo ímpetu que se pide a prolongación, ao añadido da circunvalación feita a toda hora, ou da actuación feita a toda hora, tamén produce un pouco de rubor dicir que conectalo, que daría conexión con 2 autovías, da cual unha non se fixo ningún solo kilómetro. Nin está redactado ningún solo prácticamente proxecto na provincia de Ourense, que é a A76. Entón, bueno, pode ser tamén que aquilo vaya ao nada, non? Porque vaya unha carretera nacional que ahora mesmo na que non hai na 76 ningún resto de actuación en Galicia. Sí. No, aquí simplemente. Eu ou nós podemos estar máis ou menos de acordo ca resolución que fixo o Ministerio de Transporte sobre a estación de mercadorías. Pero recórdolle que aquí veu traído a este pleno da Diputación o apoio á estación de mercadorías, e saliu o apoio unánime, incluído o Partido Socialista de Ourense, a estación de mercadorías. O sea, que a nós, nese sentido, a reclamamos de agora. Estamos falando de cousas distintas, é dicir, estamos falando da circunvalación. A estación de mercadorías, nós apoiamos a reivindicación dos empresarios en todo momento, e a seguimos apoiando, e aprobámosla aquí neste propio pleno da Diputación. E podemos estar máis ou menos de acordo ca resolución do Ministerio de Transporte. Bueno, pregunto, non lle vou preguntar. Bueno, pero que non fala o nome dos empresarios? A ver, veña, xa está. Creo que xa aclaramos. Vamos a debatir no pleno, que me auguro tarde de gloria nesta moción. Entón, se nos cantamos así na comisión, na tal. Bueno, venga, quedan claros.
Aí, vou dicir a favor, non? A favor. Os demais reservamos o voto, non? Vale. Ben. Moción de urxencia non hai. Aquí, non sei se algún rogo pregunta. Se non hai, rematamos a comisión. Sí. Bueno, pois siguiente, venga, estamos ca siguiente comisión, que é a Comisión Informativa de Políticas Sociales, que neste caso prácticamente non ten contido, ten o primeiro punto a aprobación da ata sesión anterior, correspondente á ordinaria do 20 de maio, imagino que non hai ningún problema, quedaría aprobada. En as mocións de urxencia, creo que hai un acordo de que había presentado unha moción de O, pero creo que están de acordo en deixala por siguiente pleno, non? Sí. Entonces esa moción queda incluída, vamos, para o siguiente pleno, metemos por siguiente trámite ordinario no siguiente pleno. Vale. Ya non sei se hai algún rogo ou pregunta. Non, esta non. Vale, pues entonces esta foi fácil. Venga, siguiente comisión informativa de turismo, termalismo e medio ambiente. Punto primeiro, aprobación da ata sesión anterior. Ok. E moción do Grupo Provincial do BNG sobre o papel da provincia de Ourense como xeradora de energía eléctrica a falta de industria e necesidade de reverter a recadación hidroeléctrica nos concellos afectados. Para a defensa, neste caso, señor Puga. Manuel. Moi boa tarde de novo. Bueno, na parte expositiva tratamos de explicar nesta moción o obxectivo dela, basado basicamente en dúas cuestións que eu creo que son evidentes. Primeiro, que a provincia de Ourense é un territorio donde temos, aquí non é
a cifra exacta, pero sobre 50 centrais hidroeléctricas e que, por tanto, somos uns grandes generadores de enerxía hidroeléctrica. Iso é algo que é evidente e, por tanto, como sempre ten defendido o Bloque Nacionalista Galego, entendemos que isto, que na maioría dos casos ven da época do franquismo, como iso agora xa é dificilmente reversible, ainda que en algunhas cousas se poden mellorar, o que temos é que intentar sacar proveito delo. E claro, nesta exposición de motivos facemos referencia a que, contrariamente ao que intentan facer en outros territorios, e é que si temos que, por decirlo de algún xeito, sofrir as consecuencias medioambientais e económicas me refiro porque esos territorios que teñen encoros invadiron outros territorios que ou ben podían ser zonas de monte ou, como por exemplo no caso de Castrelo do Miño, son zonas de unha alta produción agrícola, non? É un gran potencial agrícola. Por lo tanto, o lóxico é que se temos que sufrir esos encoros, deberíamos ter un beneficio económico. Esa é a explicación dos motivos que xa faremos máis profusamente no pleno, porque a realidade é que esos territorios que levan 50 ou 60 anos ou 70 anos tendo esos encoros, lonxe de aumentar e mellorar económicamente a situación tanto a nivel empresarial como do tecido social desos concellos, pois vemos que son dos que máis poboación teñen perdido. Eso agora, xa digo, que é dificilmente revertible, pero que plantexamos, polo tanto, despois desa fase expositiva nos acordos, é que chegado o 2026 e despois xa de 60 ou 70 anos de explotación hidráulica desos encoros, é o momento de apostar porque, dende aquí, dende a Diputación Provincial, solicitemos fundamentalmente de quen ten competencias nesto, que son as administracións máis potentes, menos a Xunta de Galicia, pero especialmente o Goberno do Estado a través das confederacións hidrográficas, beneficios fiscais e beneficios económicos para estes territorios, para estes concellos. Nun doble sentido ou nun triple sentido. Primeiro, a reversión do que serían os cánones e tasas que se teñen que pagar por parte das empresas que usufructan estas centrais hidráulicas, que revirta eso en estos pequenos concellos, e despois que, aparte deso, as persoas, familias que viven en esos territorios poidan acollerse ao que nos definimos como a tarifa eléctrica galega, unha tarifa diferenciada do resto do Estado, que permita que esas familias, xa que teñen que soportar, entre aspas, esos encoros que levan soportando durante máis de 70 anos en algúns casos, podan beneficiarse económicamente de ter luz. Pois vou poñer un exemplo, como o Concello de Muras, que é un concello onde hai moitos muiños eólicos, pois que teñen a luz gratis, por exemplo. E tamén non nos esquecemos, e iso é onde decía o meu compañero Bernardo, que ten relación coa moción que presentaba o Partido Popular ao respecto do debate que houve na anterior comisión tamén, sobre o tema da necesaria industrialización e potenciación da nosa industria, pois que en esos concellos onde hai esas centrais, tamén as empresas, especialmente as PEMES, poidan ter un beneficio para poderse acoller no mesmo formato que a tarifa eléctrica específica, que sería para as familias que viven en esos concellos, tela tamén para as pequenas empresas e PEMES que ou ben xa están asentadas ou que desexen asentarse nesos territorios. Bueno, pois ese é o obxectivo desta moción que nos presentamos a debate para o vindeiro pleno. Perfecto, moitas gracias. Vamos ao turno de intervencións. A miña moción de entrada parece moi interesante. O que sí é certo que me gustaría saber, eu a verdade que recoñezo a miña ignorancia nesta materia, se é posible que se aplique esa tarifa diferenciada eléctrica para Galicia e quen debería legislar sobre a mesma. Oigan, democracia. Non. PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Nada, que vostedes me poñan o exemplo de Muras cando vostedes o proxecto eólico ainda non saben moi ben por onde queren tirar con plan eólico. Bueno, é un pouco controversia, porque ao final están vostedes en contra de todo o proxecto eólico. Bueno,
Bueno, neste caso estaríamos outras, pero sí que é verdade que non poden poñer o exemplo de Muras cando Muras é proxecto eólico 100%. Sí que é verdade que nos parece a caída esta moción, sí que é verdade que hai cousas que podemos entrar ou non, pero aquí fala de reconversión, da recadación de hidroeléctrica, novo modelo de compensación, plan industrial ligado a enerxía, coherencia entre ingresos e poboación, sin máis e sin menos. É dicir, nos parece que isto, bueno, sí que é verdade que vamos a estudiar, pois si vamos a meter algunha moción de engádega, pero sí que é verdade que nos parece en algún punto un brindis ao sol, que vai ser complicado de chegar a algún punto. Pero sí que nos parece a caída, como Ourense, que sí que é verdade que non podemos enganarnos, que é un productor de enerxía, sobre todo de enerxía hidráulica, o que fala vostede na exposición de motivos. Nada máis, nos vamos a reservar o voto por si temos que facer algunha engádega, nada máis. Venga, Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, a mí eu coincido un pouco co que dice, neste caso, a voceira do Partido Socialista. Efectivamente, a base da moción é correcta, porque ademais eu, por exemplo, que teño que embalse, pois tamén me encantaría que pagaran moitísimo máis, tanto pola ocupación dos terreos como pola propia central, que teño central e teño subestación. Pero quizáis igual ao planteamento que a mellor está moi bonito no papel, pero é máis difícil de aplicar, non? Habría que buscar, porque a tarifa galega eléctrica pois tamén igual non é tan fácil xestionalo, bueno, hai moitas cousas que hai que estudiar con máis calma. O fondo da cuestión, eu creo que, bueno, por outro lado tamén está en embalses reclamando estas cousas, levan xa tempo facendo estas reclamacións de que se reciban moito máis ingreso polas ocupacións e polas instalacións que hai nos diferentes concellos, pero bueno, o das tarifas e demais a mí me parece que é un pouco complicado. Eu creo que igual pasa por aumentarlle o que son os impostos que se poden cobrar, hai uns límites neles, pois igual hai que actualizar esos límites para que se poda cobrar máis precisamente por iso. E despois hai algún concello que tamén veu reducida bastante a súa recaudación por esa vía e reclamou e perdeu. Entón, sí que é certo que hai que intentar... Eu estou de acordo en que tiñamos que ingresar moito máis. Eso estou, vamos, e creo que o presidente que tamén ten embalse tamén opina igual. Creo que todos que temos embalse opinamos igual. Queríamos moitísimos máis ingresos, pero bueno, vamos a buscar a maneira do mellor poder chegar a un acordo. De momento nos imos reservar o voto, vale? Gracias. ¿Alguna aclaración? Sí, bueno, a ver, primeiro contestándolle ao señor Valcárcel. Está correcta, non? Porque eu creo que é un dos eixes fundamentales do debate. É posible que Galiza conte con unha tarifa específica? Evidentemente, claro que sí, todo é cuestión de vontade política. Non? A ver, non lle teño que explicar eu ao Partido Socialista as adaptacións que hai sobre os territorios cando se negocia políticamente en función do peso que cada organización política ten, verdad? Por tanto, é posible, claro que o País Vasco ten. O País Vasco ten. E produción hidroeléctrica ten a ínfima parte da que ten o noso país. É cuestión de vontade política. Nós temos a vontade política de que así sexa. O resto non. Por tanto, é cuestión de vontade política. E despois, sin acritud, señora portavoz do Partido Socialista, sin acritud. Primeiro, o respecto do tema eólico, que non é a cuestión que nos traes aquí, porque isto é máis o tema hidroeléctrico. Pero unha aclaración. O Concello de Muros está gobernado polo Bloque Nacionalista Galego. No Concello de Muros a negociación concreta ca empresa eólica que explota os montes e aconsellando aos veciños, quen fixo todo eso de intermediario foi o goberno municipal de Muras e conseguiu cos montes veciñais e cas propiedades particulares onde están afectados por palas eólicas esa gratuidade para os seus veciños. É posible, porque ali goberna o Bloque Nacionalista Galego. E en segundo lugar, home, que me pregunte unha representante do Partido Socialista cal é o modelo do Bloque Nacionalista Galego sobre o tema eólico, fomos os primeiros que fixemos un plan eólico, Fomos os primeiros que fixemos un plan eólico e temos moi claro como ten que ser un plan eólico que revirta sobre as sociedades e sobre as empresas do territorio. Por eso, en aquel plan eólico que despois o Partido Popular se cargou e que a Xustiza dixo que era perfectamente legal, o que vinculábamos era os dereitos desos eólicos a que as empresas galegas
fixesen e xeraran emprego no noso territorio. Ese é o noso modelo. Quero dicir, non hai que descubrir nada. Non? Con isto non estou pontificando nem dicindo nada, porque o plan eólico noso é o do ano 2007. O modelo, non ese, haberá que actualizalo. Pero, por tanto, témolo moi claro. Pero isto que nos trae aquí non é a cuestión eólica, é a cuestión hidroeléctrica. Perdón, unha aclaración ao respecto do que plantexaba o Partido Popular. Efectivamente, a ver, eu creo que isto, e aquí, por iso queremos recitar este debate, quen ten que salir fundamentalmente favorecido, a parte das persoas que viven nesos territorios, son os concellos. Claro, o que non ten sentido é que os concellos, nos concellos revirtan unha pequenísima parte dos beneficios que recollen estas grandes empresas. E, efectivamente, que significa que os concellos e non o Estado recaude económicamente esos impostos? Pois que vai revertir nos seus veciños e veciñas, é evidente. Por tanto, nós o que plantexamos, unha das cousas que nos plantexamos aquí é que o Estado ceda dereitos sobre os concellos, para que teñan maior financiación os concellos. Sí. Ajá. Sí. Non vamos máis. Non, solamente por formatear unha cousa. Eu a mí pareceme que como planteamento está moi bo, pero digo, si fora, está moi ben, pero si fora fácil, eu creo que estaría feito. Se fora tan fácil, eu creo que estaría feito. Entre outras cousas, te dixen, bueno, tamén 4 anos para facer, non me xunte. Non, 4 non me xunte, non 4 anos para facer. O sea, 4 anos para facelos. Sí, perdón. Digo que cando estuveron na xunta, tocaron 4 anos para facelo, se fora fácil, xa terían ustedes a tarifa eléctrica, non? Non, bueno, pero o goberno do Estado os tiñan tamén mau naquele momento, non? Non podes buscar. E agora levan outra vez, digo, despois, o da tarifa galega soname a min a planteamento histórico con moitos matices e moitas aristas. Solamente dúas cuestións. Home, que un concello como Muras, quen puxo os eólicos en Muras? O anterior alcalde do PP ou do Bloque? Os primeiros puxos o alcalde do PP. E xa non sabían onde meter os cuartos. Sí. Non, foi o alcalde do PP. Ustedes non creo que houberan postos eólicos. Sinceramente, ustedes agora teñen moitísimos eólicos e non saben que facer cos cuartos para que entre os veciños e entón decidiron dar subvencións para todos. Xa non saben que subvencionar en Muras e subvencionan hasta as liñas dos veciños, ou sea, subvencionan as facturas dos veciños. Subvencionan as facturas dos veciños porque xa non saben onde meter os cuartos en Muras. Sí, é realidade, non estou inventando nada, que eu creo que isto é algo claro, xa fixaron precinas de todo tipo, fixaron de todo, entón ao final, pois agora dedícanse a subvencionar eso, que está moi ben, eu tamén me gustaría ser veciño. Agora, eu creo que, desde logo, estou casi seguro, que se houbera estado gobernando o Bloque, desde o principio, Muras non tiña eólicos. Casi seguro. Non digo porque aproveitamos da ocasión, da consecuencia, pero non imos porque o plan é efectivamente pouquiños, entón non lle daría para subvencionar os demais. Non digo porque cando se fala de eólicos se fala que eu creo que unha boa parte da ventaxa que tiñamos en Galicia nas renovables, concretamente nos eólicos, esa ventaxa que está gañando a pasos agigantados sitios inesperados como Aragón, se fixo porque houve algún compañeiro do partido seu que se encargou de torpedear judicialmente todo o desarrollo, non? Todo o desenvolvemento eólico que agora o Tribunal Supremo está dicindo que era correcto. Bueno, quero dicir que, en fin, como sempre, eólica sí, pero si non. Non, máis ou menos. Bueno, nada, simplemente eso. Bueno, vale. Ben. Como? O que non era do PP, Sí. Perfecto. Bueno, moi ben. Pois, dito isto, vamos a votar. Ben, a favor. Non, os outros non votamos, os outros teñémonos, non? Vale, venga. Moción de urxencia non hai. Se preguntas, tampouco. No, por favor, no, culpa miña. No, culpa, que non culpa miña.
Pero, Jolín, eu pensei que non está. Está, pois estamos imos. Pode falar. Pode falar, se quere. Estamos... Vale, vale. Venga, venga, xa irá no pleno, vale. Venga. Última comisión. Prevista para o día de hoxe. Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Aquí solamente hai a anterior. Ok. Moción de urxencia non hai. Algún rogo ou pregunta? Tampouco. Pois entonces rematamos. Moitas gracias. Vémonos no...